Encher o carro é cada vez máis caro. Subiu o básico. Eu veño coa lista da compra. Compro o básico. E dentro desa interminable lista de produtos que subiron de prezo, hai un que multiplicou e moito a contía final do ticket da compra, a carne. Comer tenreira estáse a converter nun luxo que non está ao alcance de todo o mundo. A carne de vacún xa alcanza prezos de récord nos mercados. E máis dun xa visita a carnicería en busca de alternativas. En vez de levar a chuleta de terneira, como sempre, podemos levar o que a julla de terneira. É parecido, pero non é igual. Ante esta escalada no prezo do vacún, a carne de polo ou a de porco convértense na principal solución para aqueles que priorizan a economía. O que máis están levando, sen dúda, é o polo, porque a xente cada vez reclama máis os traseros de polo abertos porque son moi económicos. Pero hainos que tamén optan por unha alternativa menos habitual nos mercados, pero económica e moi sabedeira, a carne de cabra. O cordero está un poquinho disparado. Sí, entonces tíranse máis pola cabra. Con todo, din que a cabra sempre tira ao monte e por moitas e boas alternativas que haxa, os galegos non hai quen nos quite a tenreira do prato. É por iso que moitos non deixan de preguntarse ata cando seguirá subindo o seu prezo. Os galegos e galegas que buscamos alternativas como Sesa, pero Bernardo, que está pasando cos prezos da tenreira? Pois efectivamente, Rocío, de produto común na mesa de moitos fogares a case artigo de luxo. Estámolo a ver, a carne de vaca e de tenreira duplicou e mesmo nalgúns casos triplicou o seu prezo dende o 2019. A principal razón é a escaseza de animais de aptitude cárnica. Galicia perdeu máis de 30.000 vacas na última década, o que reduce a disponibilidade de becerros para engorde. Moitas granxas, ademais, priorizan a produción de leite fronte a de carne e iso limita a oferta de exemplares destinados ao matadoiro. A esta falta de animais súmase a chamada fuga de becerros, xa que moitos tenreiros e vacas están a ser exportados cara a países do norte de África, como Alxeria ou Marrocos, onde hai unha demanda cada vez máis crecente de carne galega e de calidade. Isto fai que parte do produto saia do mercado interno, elevando aínda máis os seus prezos en orixe. E outro factor clave é o aumento dos custos de produción. A alimentación, a enerxía e o transporte disparáronse nos últimos anos e iso tamén inflúe. Para facermonos unha idea, hai estudos que apuntan que o custo por kilo canal rolda os 8,22 €, deixando os gandeiros 25 céntimos de marxe. Iso obriga a subir os prezos para manter a rendibilidade das granxas e os propios tratantes e gandeiros pregúntanse canto pode durar a situación. O certo é que a nosa carne corre o risco de se converter nun luxo reservado tan só para poucos petos, non, Ángela? Sí, compañeros, efectivamente a tenreira estase a converter nun produto de luxo. Nos estamos hoxe aquí con José Manuel, carniceiro. José Manuel, ti como estás vivindo pois isto do subo de prezo da tenreira? Home, pois supoño que como todo o mundo, con moito... como decir, con moita... hai que velo con moita cautela, pero ao mesmo tempo é certo que o precio do produto está subindo unha animalada e iso, por desgracia, non é que me suba a mí, é que iso repercute no precio ao consumidor. Claro, ti notas, por exemplo, que a xente empeza a levar algo menos de tenreira? Hombre, claro que se nota, notase moitísimo porque, lógicamente, o precio non é o mismo que hai un ano, por exemplo, ou incluso algo máis. Entonces, claro, eso implica que a xente consuma menos. Por exemplo, esta chuleta, a canto estaba fai un ano o kilo e a canto está ahora? Si mal non recordo, creo que hai un ano estaba sobre 15 €, máis menos, unha cousa así, ou 15 ou 16, non me acordo ahora moi ben, pero ahora mismo estamos la vendendo a 19,50. Ostras, claro, é un gran cambio. E a xente, por exemplo, por que está cambiando de tenreira? Por polo, por coello? Pois un pouco de todo. É certo que o precio do cerdo incluso está baixando algo, o polo mantense. Entonces, bueno, hai que a xente, lógicamente, no seu día a día ten que buscar outras alternativas e non pasa por consumir ternera, desde logo, por desgracia. Claro, e ti, por exemplo, nótalo tamén no peto, notas que, pois... Sí, notase moito porque seguramente antes vendendo a tenreira a un precio moito máis barato,
tiñas moito máis margen do que tes ahora realmente vendendo a este precio. Eso é a realidade, o sea... Porque ti tiveches que baixarlle un pouquiño a marxe para que a xente intentes que siga levando, non? É que, vamos a ver, a eso si añades que a situación está sendo moi complicada para sobrevivir, pois ti non podes de coller e decir, veña, vamos a subir os precios así, porque si vamos cunha cautela que ao mellor non sei hasta que punto será boa, pero nós a veces falamos entre os compañeiros e andas con ese medo de subímola, non subimos, pero tes que subila porque, ao fin e ao cabo, non queda outra. Non é que a subamos nós por capricho, sube porque suba o produto, entonces ten que ser. Pois eu creo que esta é a situación, non? Que máis ou menos estades a vivir. Efectivamente, a tenreira subiu de prezo, os carniceiros están intentando pois baixarlle un pouco o marxe para que se siga vendendo, pero as ventas baixan e vanse pois sustituindo por outros produtos. Cada vez consumir tenreira é moito máis difícil. Grazas, Ángela. É que acabas de describir, compañeira, a espiral, eu creo, perfecta do que está pasando agora mesmo, non? Prezo máis alto, carniceiros non venden, teñen que reducir os seus marxes de beneficio, é un produto tan común para nós, pois que está caendo nas cestas das compras, non? E o que estamos vendo é que ao final non beneficia a ninguén, non beneficia o sector, non beneficia os carniceiros, non nos beneficia a nós como clientes e corre o risco de morrer de éxito, porque efectivamente os precios estánse elevando. Creo que o dato estaba en que a tenreira, que xa non partíamos dun precio moi barato, porque é un produto de calidade que sempre se pagou ben, subeu un 15%, é a carne que máis subeu de todas no último ano. E por qué? Porque o que nos dio o sector é que as explotacións que teñen menos de 100 cabezas non lles compensa. Non lles sai a conta. Entón, estánse quedando só as grandes. As grandes están vendendo moitísimo fora, están exportando. Hostelería tamén está tirando moitísimo delas. Entón, os precios suben, pero ao final ninguén se beneficia. Claro, porque hai, Víctor, moita demanda, porque este selo de tenreira galega de calidade, pois en países como Marrocos, de aí a broma, non, coa fuga de becerros, pois están indo, pero tamén está vendo cada vez, como di Patricia, menos explotacións interesadas en explotar, non, esta tenreira. Efectivamente, por unha banda é moi complicado asumir os custos, non, da explotación, ao final é tenreira de máxima calidade, pero eu insistiría nun tema que acabas de avanzar ti, é unha cuestión de economía básica, non, estamos falando de oferta e demanda. España está entre os 5 países do mundo, non de Europa, do mundo, que máis carne consume. Ao final hai unha demanda bestial. Isto fai que poucos produtores como temos, pois teñen que abastecer a moita xente. Oferta e demanda, España, Argentina, Estados Unidos son os países que máis carne consumen. Co cal, ao final, é unha cuestión que ten moitos factores, non? Por unha banda, produción, pero por outra parte, economía básica, demanda. Demanda altísima, co cal os precios suben. Eso pasa en calquera tipo de produto. Claro, e agora, digamos, a paradoxa, Lupe, é que un produto de moitísima calidade que están disfrutando, pois máis alá das nosas fronteiras, e que nós, ademais, coa tesitura económica que temos para as familias, pois que se está convertendo nese produto de luxo, non? Bueno, é un tema complicado, non? É certo que nós agora mesmo temos a lei da oferta e da demanda, é certo, temos menos oferta e moita demanda, pero só podemos traballar na orixe. Na orixe, pois a colaboración das administracións con axudas para que haya máis granjas, máis granxas, máis explotacións gandeiras, non? Que podan traballar con esa tenreira de calidade e, ademais, nese mesmo orixe, axudas para poder recuperar stocks. Eso significa, e fai moitos anos, eu lembro xa fai 40 anos, cando a Deputación de Pontevedra e mesmo a Xunta de Galicia iba a Alemanha a buscar a rubia galega, esa que foi a orixe de toda o que despois viño, non? A tenreira galega ten unha orixe nunha boa vaca, unha boa res. Probablemente agora estamos nese momento de novo de ter que ter axudas para poder recuperar stocks. Están facendo moitos países do mundo recuperar os seus stocks, pechando fronteiras para recuperar stocks e probablemente... Cando falamos de stocks, para que todo o mundo se sitúe, nos referimos a ter máis reses na ecuación, efectivamente, ter máis reses connosco para que despois podamos ter ese futuro, non? De momento proteger as nosas explotacións con axudas para que eses stocks medren e teñamos máis efectivamente, claro, que máis oferta, eso sen dúbida sería o desexable. O problema é logo manter a ese stock, digamos, a eses animais nas explotacións, porque claro, cando falamos de que aumentan os custos de electricidade para todos nós, por exemplo, pois para os
gandeiros tamén. O prezo da materia prima, dos pensos, etc. Non? Sí, están a subir todo, están a ter outros problemas tamén. Este mesmo brao, co tema dos lumes, víronse tamén afectados con outro tipo de enfermidades. E a realidade, como víamos, que o número de cabezas ten baixado en ata 30.000 en Galicia. Se a iso lle sumamos o que estábamos a falar da lei de oferta e da demanda, das exportacións que ano pasado en España foron de preto de 240.000 toneladas a outros países moitas veces que queren a tenreira enteira porque eles teñen as súas peculiaridades e tratan a carne coas súas peculiaridades. Entón todo isto acaba encarecendo e ao final ninguén se está a facer rico aquí porque o prezo sube porque está subindo en orixe. Totalmente, por eso dicíamos que ahora mesmo estamos nunha espiral de difícil solución. Seguiremos este asunto no termómetro.